Boa tarde, ui, creo que se me escoita de sobra, non foi falta o no micro. Moitas grazas por adicarme esta tarde, vos o voso tempo, e estar aquí con nos. E moitísimas, moitísimas grazas a Aula Castelao por convidarme hoxe a poder vos pois, comunicar, como decía xoan Carlos, esa outra parte que a veces queda por detrás, e, e ainda que eu a veces tamén penso, bueno, hai que deixar que a obra tamén a veces fale por si sí mesma. En realidade, a min hai moitísimas cousas que que me gusta poder comentar sobre iso e e ter a oportunidade eh nun marco neste contexto, non? Despois falarei un pouco da importancia dos contextos, pero para min este contexto en concreto é bastante importante para min, xa vos contarei así tamén en que consiste a miña relación coa filosofía, pero bueno, eu teño asistido a este a estes encontros, pero dende a outra parte, non, eh vendo as conferencias e, e así na rede e acompáñame a, na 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 miña vida cotiá este tipo de de eventos, polo tanto estar no outro lado hoxe e poder compartir con vós tamén. E despois que outra xente me escoite, como eu escoitei a outras persoas, pois para mi ten, ten bastante trascendencia dentro do, do que é o meu interese. Nada, pois comezamos entón, si vos parece ben. Veño a falarvos primeiro de filosofía, arte e rúa e diredes vos que pinta a rúa aí, non? Eh, ao lado de, de dúas palabras tan, tan trascendentais, pois para min ten un, un papel moi importante, tanto na relación con esas eh, dúas cousas, coa arte e coa filosofía, pero tamén coa transformación social. Gustaríame que reparáramos esta tarde xuntas, eu dende a miña experiencia, máis vos dende a vosa, na imaxe que temos deses tres conceptos e de como iso condiciona a relación que mantemos con eles. Non? e ademais que nos cuestionemos se as percibimos como ferramentas de transformación se teñen unha utilidade real como transformación social da sociedade e que uso facemos delas ao mellor é posible que as utilicemos e non estemos utilizando o servicio dos nosos intereses e moitas veces as podemos ou non utilizar ou simplemente estar as utilizando as a servicio de intereses alleos entón nada e... A verdade é que para min, ao final de todo, compartirei vos un anaco de o que foi a odisea de pasar deste proceso, de tentar traducir en texto o que para min é eh, como un rebumbio que está sempre na miña cabeza. e todos estes temas son cruciais dentro das miñas rumiacións mentais eh, constantes. Entón para min é eh, a veces traducir iso de repente en palabras e menos nunha hora. Así que vou a ter que ceñirme bastante o guión para poder entrar todo, porque senón, eu son, imaginade vos o coello de Alicia por un túnel cheo de silveiras e eu engancharía con cada tema dos que vou a tratar unha hora enteira. Entón, claro, para min, valorade, por favor, o esforzo. E, e nada. E, falábamos de, de que significan estes tres conceptos, non? E que pasa cos conceptos? a filosofía xustamente ten moito de conceptualizar, non? Eu teño unha relación complicada cos conceptos. Por unha banda vexo superútiles, pero por outra un estorbo. Definir non ven sendo outra cousa máis que acotar, poñer límites, non? E, e, marcar o que fica fora e o que queda dentro. Entón, esas definicións son como construcción, se non están libres de, de conflicto e, non, e moitas veces fanse un uso interesado delas depende do servicio dos intereses que, que queiran responder. Non? Damos, por suposto, tamén, e isto é algo que a min é como un monográfico que, que me afecta durante toda a vida, de que as cousas significan o mesmo para todas, mas non é así. O sea, moitas veces temos unha dificultade moi grande para falar das cousas porque simplemente non lle estamos atribuindo aos conceptos a mesma definición. E, e iso dificulta grandísimamente abordar os conflitos. Por exemplo, palabras como democracia, estado, nación, progreso, éxito, modernidade... Depende moito da, da concepción que lle deamos a cada unha para, para, para poder falar e utilizálas nun, nunha conversa, non? Nun, nun, nunha reflexión. Como pode ser tamén o, o caso de conflicto e violencia, moitas veces equipáranse como, como sinónimos, mas non o é. A filosofía ensinoume un pouco eso. E, e tamén a reflexionar sobre todas estas cousas. Cantas, veces vos pasou, mellor non, de estar discutindo con alguén e despois de en, darvos conta de que estaba a decir o mesmo, simplemente utilizando diferentes palabras, non? Ou ao revés, pensar que estades moi de acordo con alguén e descubrides que esa cousa coa que estaba de desacordo significa cousas diferentes, non? Para min é eso algo que independientemente do gusto para a arte e do, pois dificulta, porque eu penso que eso é importante para relacionar e a min interésame moito como nos relacionamos entre as persoas, porque penso que é básico para podernos cuidar e, e, e crear comunidade para defendernos, pois temos moitas amenazas, non externas, sobre todo dende a periferia. E nada, eh moitas veces tamén sucede e que categorías moi alta, moi amplas, utilízase a parte para definir o todo ou o todo para definir unha parte, non? E entón pasamos que esas categorías amplas acaban definindo só unha parte pequena de de esa categoría, como pasa por exemplo na filosofía, no deseño, na política, na cultura, E, e acabamos falando, e, de e, chamando arte só a unha parte de arte e chamando filosofía a só un tipo de filosofía. Entón para min iso é algo que que ocupa o meu pensamento mentres seu traballo e e doulle voltas non a a arte e a todas estas cousas. Entón penso tamén que esas definicións constituyen muros imaginarios, non? E é un problema que cando construímos esses muros eh, e moitas veces non son imaginarios, tampouco, o sea, non son só imaginarios, desaparecen as marxes de transición entre os conceptos. Esa parte híbrida e fértil onde algo non remata de ser algo para convertirse noutra cousa xa. Entón, esas partes límbicas de, de periferia a min parece moi interesantes e é donde moitas veces ferven. De feito, temos a típica imaxe de dende o poder eh, ir a, a buscar tendencias, non? Na periferia, nas cidades, nos pobres, nos tal. Eh, Ir, ir de eh, caza-tendencias, non cool hunters. <laughs> entón, eso é basicamente ir ti, ubicarte no medio dese, dese espacio, pero ir a, a picar na periferia que ti previamente deixaches fora dese concepto. Entón, pa, pareceme bastante perverso. Eh, aplicar unha visión xeográfica ao pensamento fai que eses muros sexan como fronteiras, como as fronteiras dos estados é un método para controlar os recursos que quedan dentro dese territorio en exclusividade, a fortalar o propio poder e así utilizar as fronteiras e variálas pois, pues, ao servizo do, dos, dos seus intereses. A arte é un campo de, de intereses e ideologías, moitas veces isto pois pues, non se, non se evidencia e parece que a arte é unha cousa eh aséptica e e está por enriba de ideoloxías, de política e de todo, pero está en constante disputa, unha disputa polo relato, polos recursos, pola legitimidade, por ese movimento de fronteiras, polas definicións, buf cantas conferencias teño escoitado de decir que é arte que non é arte, se é arte contemporánea, se é arte tradicional, todo ese tipo de cousas. E a verdade é que eso faime dar unha sensación de que estamos todo o rato pelexando por un sitio na centralidade, non? Algo que nos afaste ben e que marca a diferencia co que queda fora, non? E entón temos que estar marcando moi ben e definindo, non, non, que isto é o que queda fora e eu estou aquí na centralidade deste campo, non? E iso dificulta unha visión emancipadora da arte, en realidade, e abordar problemas que ten como profesión, xa, en realidad o que nunca se aborda na arte é a precariedade, a autoexplotación, a dependencia, a burocratización, cobrar eh, en visibilidade. O feito de que ti cando creas e eres unha profesional pagas a mesma cuota de autónomos que alguén que, que compra e vende algo e o IVA, por exemplo, a mí algo que me sorprende, IVA significa imposto polo valor engadido, Que, que Eu estou restando valor ás cousas todo o tempo para sacalas ao mercado. Non estou engadindo valor ningún. Por lo tanto, eu entendo que é unha posición inxusta non? dentro do sistema e da maneira en que no noso estado eh, funciona isto, pois imposibilita moitas veces eh, levar unha eh, carreira relacionada co mundo da arte. Non? E con esas complicacións dificilmente se pode ser unha ferramenta de transformación social, se si ainda por riba de ter que superar todas esas dificultades, tes ainda que facer algo pola sociedade, preocuparte polos demais, ver que teñan utilidade e todo iso, pois, bueno, tamén hai que comprender a veces que as, as circunstancias que temos cada quen pois, eh, son, son importantes, non as materiais. A min, en realidad, non me serven moito nin as xerarquías, nin as definicións pechadas, nin as mistificacións. E na miña relación coa filosofía, a arte e a rúa, case nunca preciso de saber onde remata unha cousa e empeza a outra, non? tamén co deseño, por exemplo, coa artesanía. Non hai un momento non que eu teña que decir ah, non, non, é que isto que estou a facer é arte ou artesanía. Non? Casi nunca, eu fago as cousas e, e cada cousa fala por si sí sola no, no ámbito no que este. O que sí é útil para min é, por unha banda, desmitificar tanto a idea de arte como a idea de artista que temos, porque temos unha romantización da bohemia e todo iso, é tirar muros abaixo. Todos eses muros imaginarios e non imaginarios que vimos que se construían antes. E como me relaciono eu con eses conceptos? tendo en conta a, compli a complicación que teño cos conceptos. Pois a verdade que a miña relación coa arte en concreto é algo inabarcable, o sea, non fun capaz de acotalo. Eh, podría botar horas na lama e deixando cousas importantes no medio perdidas pola traducción esa que vos decía de intentar simplificar nese tempo perder nos matices e de todo e o mellor estou vos dicindo unha cousa e mañan digo vos outra contraria non? Entón, eu tratei de facelo, eh? pero logo entendín por que tardaxe des 39 anos vos en abordar o tema da arte, que en realidad é crucial no mundo da filosofía e, sobre todo, chamándose aula castelao. Pero, bueno, normal, a verdade é que é un berenjenal complicado de, de abordar eu non lle teño medio a enlamar, é algo do que disfruto tremendamente, a conversa, a falar do sexo dos anxos e de todas as cousas da vida, as cotidianas, as terrenais, as, as non terrenais, todas. O que pasa é que teño a tiranía do reloxo, non? E se do coello. Entón, pois mira, prefiro simplificar. E, e simplificando, é que o contamina todo. Para min a arte, é unha filosofía, é a miña filosofía, é a miña relixión, é unha necesidade, un vicio, un xogo, unha ferramenta, unha maneira de percibir o mundo, de vincularme con el, de xestionar o caos. É... vale, tiña que pasarvos unha imaxe. Que, sin... Esto, eh? <laughs> cando dixen xestionar o caos, acordeime de que tiña que estar isto na pantalla. Estes son debuxos que eu facía nos blogs cando, Isto eh, é un bloco a tres eh, e os debuxos eh, entón eu levaba o pilot cando salíamos de botellón eh, na Casa do Mar e eh, e debuxaba todo isto mentras falábamos, mentras eh, vivíamos, non? Isto eh, está moi relacionado coa rúa, non? Con arte de rúa e este é o caos mental que, que así como de primigenias sin eu reflexión o sea, racionalizar moito me salen esas cousas non? entón é unha maneira de xestionar o caos de buscarlle sentido ás cousas e, e de saber que non o teñen que non, que non hai nada que teña un sentido tampouco non? e entón eso lévame un pouco tamén a miña relación coa filosofía e a esa relación pois é, En principio un intento de desplatonizar a a vida. Eh teño unha relación complicada con Platón. Estou intentando reconciliarme, eso sí. Pero bueno, para min é unha excusa perfecta a filosofía para xustificar que son unha indecisa perdida, o sea, nunca sei, eu vexo tantas opcións e e non non dou un paso adiante porque penso, ah, pero tamén poderia facer isto ou outro, non? E no meu proxecto, por exemplo, de creacións a veces e influe moitísimo nese, ai, pois como fago, por que tal? Eu, para min é tan importante a maneira na que o fago, porque teño como un cariño a eso que estou manexando dentro do proxecto que, que quero pensar moi ben todas as cousas que fago antes de facelas para que para facelas como eu quero facelas, non? E, entón, eso, como son unha indecisa e unha desconfiada, a filosofía venme de maravilla para xustificar pois, ter esa actitude no, mundo, no mundo, non? Pero máis tamén sirve mi, sobre todo últimamente, para ter presente que ao final todo poderia ser de outra maneira. Como non hai unha verdade absoluta, como todo está inventado e todo é como unha é cousa azarosa que a veces se dá por unhas loitas de poder, unhos equilibrios concretos nun momento dado, todo iso, pois as, dame como, sendo pesimista, así, máis ou menos, pois dame como unha experiencia de decir, Mira, eh en realidad podría ser de outra forma, así que sempre se pode ser de outra maneira, ¿no? E a rúa, a rúa eh o arrente do chan, eh onde pasan as cousas, onde bates cos demais, onde te posen pos común tamén, ¿no? Eu síntome moi identificada coa rúa en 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 todos os seus conceptos eh, hai, teño como un certo orgullo de clase traballadora e de habitar na periferia, non? pero con un pouco de dignidade, de, de, de tratar que, que eso non, non restarme eu máis valor do que xa me resta o sistema compensalo de algún outro xeito, porque senón hai algunha maneira de aproveitar a vida, digo eu. Bueno. Entón, eh, a rúa é, é eso, ten xustamente un desprestixio que para min non é tal. Aquí vedes eh, os nosos postiños da, da rúa ali nos soportais de correos en Santiago de Compostela eh, e aquelo a verdade é que para min desprestixio eh, non podía ter ni, ningún, a verdade, porque disfrutei eh, como a enana que son... <laughs> Entón, eso, para min buscar traballo e obrigarme a ser outra persona para topar traballo por contallea dentro do mundo, por exemplo, que era o meu que estudiara no deseño de interiores, para min ese disfraz de, de algo que non era e pois é realmente o que é indigno para min. Para min a, a rúa dignificoume e transformoume socialmente totalmente. O lugar que ocupo, estou goxe aquí sentada falando, non? E eso, é produto de ter empezado a, a, a e debuxar na, na rúa, non? Por lo tanto, non se teño que dar prestixo a algo, <laughs> a eso. E, eh, exposte e ten cousas negativas, e eh, ten conflictos, contradiccións, pero para min a rúa é un recurso moi valioso que non podemos renunciar, non, non nos podemos permitir renunciar. O sea, nin, nin os artistas, nin, nin as persoas, en xerar. Entón, eso, con, con relación a, a esto da, da arte da rúa, no 2016 tuvemos que facer unha, unha análise profunda sobre elas e valorar as circunstancias que, que as facían posibles, porque en Compostela estaba sedando e, de feito, pois, pues, como vos decía, algo en perigo de extinción, que, que estaban moi maltratadas e entón había problemáticas coas, coas normativas, con todo, e, e, bueno, e foi necesario crear ese proceso de, de todos estes que estábamos aí falando que parece que non era nada, pois temos unha análise bastante profunda con 50.000 preguntas sobre aquelo que é necesario que se dé para que se dé ese equilibrio entre a xente, a rú, as rúas, institucións e todo o que está alrededor que xira que permite o pequeno equilibrio que debería posibilitar que poidamos disfrutar tanto dun recurso para os artistas como as persoas, como para as cidades que tamén se nutren delas, non? Entón a min gustaría aproveitar que estou aquí para que se hai alguén por aí adiante que teña interés en tratar este tipo de temas, pois nos estamos agora nun proceso despois de complicado que quede intentar xuntar e e guardar de alguna maneira esa memoria histórica importante do que foi o, pa o noso paso dos compañeiros que estuvemos aí de desas épocas eh, na rúa. Eu xa era moi de rúa, a verdad, antes de empezar a, a, a ali. Este é un cuadro que se chama Contrapunto, que foi un intento de plasmar a miña visión de cambados. Eh, por un lado está a beleza, da vista dende a casa do mar, que era donde sempre estábamos, ali cos co botellón, cos cuadernos e os debuxos, falando coa xente. E, a, por outro lado, a incomodidade non das pedras do chan, onde estábamos sentados sempre. É unha foto das pedras do, do chan da, da, rampa. Non? E, e esa hostilidade e dureza que había fora desa burbulla na que vivíamos aí, a, a modo comuna eh, na rúa, non? Porque este, este espacio que aí podedes ver as, as pedras das que salen aí e pois pues esta era a vista que tiñamos diante desto de era, era o que salía aquí no, no cuadro, non? Tiñamos unha vista a verdad, que idílica de un montón de postas de sol maravillosas e un entorno eh, genial. pero, bueno, estábamos aí de día, de noite facendo frío, facendo calor, todo o día, basicamente. E era onde facíamos tribu, facíamos cousas e estábamos abertas ao que pasara, ao que viñera. E era un fervedoiro, en realidad, de inquietudes culturais, artísticas, sociais, ecolóxicas. Ata creamos unha especie de proto-asociación que como éramos moi punkis non, non queríamos que, que fora unha asociación de verdad queríamos que fora un colectivo libre das institucións e todo pero bueno, fixemos eh, daquela o, San Benito que, que tiña a xuventude porque padecimos como todas as xeracións os prexuicios que hai para a xuventude pois daquela era o botellón todo ese tema, non? os macrobotellóns entón, aproveitando aproveitándonos un poquinho tirón deso, de fixemos un macro limpadón, Ese é o mesma zona dali. E foi unha actividade que se nos deu por soltar así, porque sí, mandaron un montón de correos electrónicos e notas de prensa de que íbamos a facer ese, ese tal. En Cambados había un problema seriamente. En, en Cambados tíamos unha dictadura do Partido Popular durante toda a vida que eu vivín ali, basicamente. E, e era entre recheos, un maltrato ao mar constantemente, depuradoras que non se depuraban e, e voltaban todo o mar, bueno, unha falta de, de sensibilidade con ese tema. Non? Entón, eso aglutinábamos moito e fixemos unha actividade que se chamaba Macrolimpadón, que, bueno, os medios de comunicación agarraron iso como agua de maio. e salía en toda a prensa en todos os sitios e nos dixemos, bueno, pues mira que ven ata veo unha asociación de Narón que mandou un fletou un autobús con 50 persoas ou algo así de nenos e de todo que iban sempre a limpezas así dese de tipo de ríos e de tal bueno, foi un éxito de convocatoria e de tal e, e a nos marcou nos moitísimo facer iso hoxendía falamos entre nos e dixon jo, macro tal Temos máis fotos, pero non puiden atopalas ata isto. Pero bueno, isto todo saliu un, un anaco de aí. O sea, deses tres metros de nada, sacamos monte e monte. E despois na caseta que se ve por ali atrás, eh, facíamos esculturas coa, coa, coa basura, non? E a xente quedaba así, oh, sí, porque ademais fan esculturas coa basura e tal, todas esas cousas que llego este decir a prensa, non? E en realidad era merda que estaba recolocada de, de, de alguna maneira e colocada, non? E, entón, eso, a, a Rúa é responsable xustamente o que vos decía antes de que a arte sexa a miña profesión. Esa foi a primeira vez que baixei a Rúa no 2009 e ali estuve en dez anos dende 2009 de ao 19, baixando sempre dende semanas antes dende esta época ata finais de verán. Baixaba ali, botaba todo o día debuxando, falando coa xente, cos compañeiros, eh, vendendo os debuxos, eh, que iban a todas as partes do mundo. Eh, a cantidad de obras que hai desperdigadas por aí polo mundo, non sei se chegarán como a 2000, 2000 e pico, o sea, pas, pasanse, pero non sei se chegarán a 3000. E en realidade Eso é obra na casa das persoas de de todo o planeta. E e se eu non lle dou valor a iso xustamente, pois se complicado dárllo a algunha cousa. Entón, eh teño toda esa obra despedigada polo mundo adiante, de todas esas épocas, non, de de rúa. Entón que que sucede tamén. estes son algúns dos exemplos de cousiñas que facía por ali, Eu, A mín isto serviume para para ser un espazo formativo, un espazo expositivo e o máis importante de todo é o que vos comentaba, o contacto directo entre as persoas e a miña obra eso non se valora dende o punto de vista artístico, nin nas facultades, nin dende o mundo do, das galerías, dos propios artistas, ver como unha... Si sí que hai grandes artistas que pasaron pola rúa e eso é parte do, do legado non? De, de, ese, de, ese, lugar. Pero normalmente é algo que ou se quere ocultar ou non é algo que se, que, que se poña en valor, non? E pa min ten moitísimo. Eh e despois de toda esta época e un pouco eh motivado por eses debuxos que eu facía eh na rúa, eh naceu Deica Creacións no 2013, un par de no, no 2009 2013, pois pues, un tramo no que foi xestándose un par de aniños e así e no 2013 naceu Deica Creacións, que o proxecto que teño de ilustración e complementos, que ao principio creei con unha compañeira que me decía ela, bueno, Sería bo poñer os teus debuxos en, en peciñas, que hai peciñas de xollería que como que enmarcan, non? E para min é ese sacar de contexto a arte, dende o contexto da arte que non era contexto da arte, ao contexto da artesanía, que tampouco é contexto da artesanía, pero que é, ao final, enmarcar, pero nun marco que ten unha cadea, ademais, entón para min era moi interesante todo ese proceso. E, e Deica a Creacións eh, é eso, o meu proxecto de ilustración e complementos, no que eu trato de sintetizar un pouco, que para min é a identidade galega. A identidade galega, así como sona, pode ser unha cousa diferente para cada quien. E entón eu digo que para min... Eh, identitario de galega. En don, no todo, de Moai, eh, mulleres traballadoras, músicas, eh, escritoras, eh, animais, plantas, e oficios de todo tipo, eh, todo que a mí me parece que que é un ingrediente non de toda esta universo que pode chegar a ser a cultura galega, que para cada quem tamén pode ser unha cousa diferente. Entón, bueno, o, o proxecto de Deica, como tan exageradamente falaba aquí Xan Carlos, tuvo certa difusión ao longo destes dez anos, que xusto este ano estábamos de aniversario, e, eh, e a verdade é que me permitiu explorar as capacidades de, de utilizar esa, esa arte como ferramenta de transformación social. Non? Eh, seguindo un pouco a estela pois, do que se falaba ao longo da xeración nos, de, de todas estas non de, de, de poñer a cultura ao servizo da política, a política a cultura, non, darlle un poquinho todo iso entón eh, hoxe estamos habituados a ver un montón de, de proxectos relacionados coa cultura galega, pois hai como un boom non un auge de todo iso podemos falar despois dun concepto que nos inventamos que se chama galiwashing que que un pouco como fengwashing e greenwashing e esas cousas, entón tamén, pero bueno, deixámoslo para o coloquio que é máis informal. Eh, un como un meme da casa nada máis. É, entón nada, pero daquela eu tiña como unha necesidade, o sea, eu percibía que, que era necesario a existencia de sen sen estar condicionada polo humor, nin utilizando cousas de outras culturas, sino intentar buscar como unha imaxe propia que que para min pois, aglutinar un poquiño a, a a aos elementos da cultura galega, non? E entón composto de Deica, que é un pouco este <laughs> eh boua feiras, mercados, romerías, así polo país adiante e e a rúa ten tamén xustamente esa importancia por ese mesmo contacto con coa capacidade e, e a accesibilidade que teño a un montón de persoas que, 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 coas que conecto co, a través do proxecto que ademais de ter un, un vínculo unha a, a, a asociación como estética co proxecto, pois teñen tamén unha vinculación coa propia filosofía do concepto, e entón a min faime conectar con con xente eh moi importante, mesmo para min. Bueno, hai unha anécdota que estaba preparando unha charla no Culturgal, falando un día tamén ás tantas da mañá preparando cousas e poñéndome conferencias e tal, e escoito a Elena Migueles Decir eh, no medio dunha presentación dun libro cando lle preguntan, "E que foi o que máis che gustou de tal?" "Ai, pois coñecer o traballo das chicas de Deica que van tal construindo imaginario fora destes constructos de tal." E eu oh! <laughs> como de super fan. Despois agora eh, teño máis contacto con ela, pero, pero a súa o seu imaginario, a maneira de, de reflexionar sobre a cultura galega que, que ela ten, conecta moitísimo co, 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 co que quero eu transmitir con, con Deica. E ver que ela o percibiu así tamén, despois de, de, de escoitala tantas veces como me pasaba coa Semana de Filosofía, tanto cando traballaba como... Bueno, sobre todo cando traballaba e me ponía conferencias, xusto estaba o libro del antes de, de salir. Eh, bueno, para mí foi importantísimo. E é un pouco un exemplo de as cousas que me pasan con, con Deica, como pode ser tamén o xeo feito de estar aquí. Non? E, e eso é todo gracias ao proxecto e ás persoas que o acollen e e, todas son magníficas palabras e que eu estou super agradecida da, da reacción e do cariño co que a xente acolle a, as cousiñas que fago e, e, o, e o respeto e a, e a valoración non porque bueno, é, é algo que, que é importante cando convivimos entón que, a, que arte sexa a miña profesión é fai tamén posible achegarme a filosofía Estas son eu aí no taller producindo como se si fora eh, unha industria enorme. <laughs> e, e mentras sempre estou escoitando podcast e, e cousiñas desas, como vos decía antes. Cando debuxo teño as orellas libres e entón pois, podo devorar charlas, conferencias, e audiolibros e cousas destas así sobre historia, filosofía, política, antropología, socioloxía, arte... É unha maneira de acceder ao coñecemento a verdade que é moi pouco ortodoxa, teño que reconhecelo, é moi fragmentaria. Eso sí, con moito interese e moita atención, porque cando estou con un traballando, pois a mente pois queda un pouco como cando meditas, non? Queda libre para que che entren as cousas dentro. E... esta, por exemplo, é unha naco da, da, dunha das tabuas que teño para pintar eh, na que vou anotando mentre de repente digo oh, que interesante é isto e anoto para buscar outro, outra podcast sobre iso ou para profundizar despois e así, entón vou tomando notas polas esquinas e, eh, e eh, todo iso e, eh, eh, e iso despois pois acaba quedando sempre o vexo e aquí que non sei que pon ludita, así ah, luditas, moi fan dos luditas Eh, Kropotnik e el apoio el apoyo mutuo. Eh. Heráclito eterno cambio. El derecho a la ciudad, William Morris, pois pues, bueno, esas cousas así. Eu quedome con algo anchancho e escribo. Eh, e así con libretas nas mesas e de todo así. Eh, as as cousas que me interesan eh, para velas máis tarde. Entón, chamame moito atención tamén como se quedan unidas a veces as cousas, as cousas as que escoito os debuxos e despois vexo partes dos debuxos e conectanme lembrando o anaco da frase que estaba escoitando mentre facía es, ese fragmento en concreto. É, é, algo que a mí me fascina, pero, pero pasa así e, eh, eh, nada, eu vou saltando así, así, un tema a outro, de campo a campo estes son os debuxos que, que fixen fai un boquinho, bueno, ano pasado non, o anterior, xa, canto, como vou wow, ao tempo eh, en Twitch chamo de debuxos colaborativos e, eh, estes faciaos en Twitch en directo eh, pouco despois da, do confinamento en, no bueno, 2021, porque tiña como un pouco unha tiña mono de calle Como non había feiras, como non podía ter ese contacto coa xente e estábamos un pouco así na nosa burbulla, pois eu dixen, nada, vou a poñerme a debuxar en directo en Twitch e que a xente me vaya pedindo cousas que, que queren que debuxe e eu vou construindo o debuxo, aí non... Todo unha experiencia, verdad? Pararíame unha hora enteira tamén a falar de todo isto, pero nada, puxen estes dous en concreto porque aí a parte de Galloso abducido por un ovni, está Carlos Taibo con unha catapulta lanzando gatos á illa de San Saturniño, en Cambados, e está Platón eh, atacado por absolutamente todo o mundo, a Diógenes a punto de lanzarlle un cóctel molotov con un corazón dentro, eh, e Iron Man tamén aí, Eh, entón, a xente que veía o, o directo escoitábame desbardallar de cousas mentras eh, debuxaba, claro, porque eu quitaba o filtro e entón aí pois, metíame en cabenxas donce varas ou mellor cinco horas seguidas mentras debuxaba falando de cousas e que a veces pois, non, non calibras como se estuveras falando con un amigo na casa. E, entón, algúns pues, pois, xa iban coñecendo dentro da miña idiosincrasia o que me pedían, non? E así, entón, pois, hai un poquinho de todo eso a min atraeme saber por que pensamos, como pensamos como percibimos as cousas eh, como construimos a realidade a tensión esa entre caos e orde estes debuxos, se si vos fijades, teñen moitísimo que ver con os primeiros que que puxen. e en cambio aqueles eran casi os primeiros de todo e estes os segundos ali pensaba eu, aquí solo debuxo e <laughs> pensa outra xente que conecta e me di, pois pues, debuxame aí a Platón <laughs> Eh, entón eso, gustame esa esa relación, tamén esa relación entre o racional e o irracional. A locura, a locura é algo que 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 me volve loca <laughs> É unha cousa aí que distintese que te quiten a túa autonomía por declararte loca, non? É un concepto que dame como dame vertixe así chunga. Entón, eso, para min, buscaba na filosofía ao principio un método para pensar mellor, como hai, por exemplo, na metodoloxía proxectual, no deseño, pois pues, o Bruno Munari, por exemplo, non, un, uns pasiños para decir, ah, non, pois pues, mira, un deseño faz así, a ah, primeiro ter a idea, despois plantexarse as preguntas todas, facer probas, un brainstorming, despois ver se si funciona, se si non da, e eu pensaba que na filosofía había eso tamén, digo, joa, ah, pois pues, para resolver problemas de pensar, imagino que terán esta xente que pensa todo o tempo e tal, terán algunhas, non? Tendrán algún Bruno Munari da filosofía que lles mira, para pensar guai isto sin que che quede nada atrás, eh, fai isto así desta forma. Pero non, non, non hai, dixome un amigo que estudiou filosofía que non había tal cousa. <laughs> e agora vexo nela, pois máis ben unha maneira de abrazar esa desorde, de visibilizar, e de visibilizar as, as violencias que están agochadas, que para min é algo bastante máis útil ou mellor que un método para pensar nada. Eh, pensar está sobrevalorado. <laughs> eh, pero bueno, e todo iso que, que percibes e esa relación que teño coa filosofía, eu penso que de algún xeito pois acaba influindo no que, no que fago e, e hai como un camiño de volta eh, no que unha vez que recibes, despois sacas, non para fora, e o que pensas acaba influindo no que, no que faz. Non creo que haxa arte neutral é algo que deño... poucas certezas hai, pero a de que non hai unha arte neutral, non, non hai. E sempre se crea desde un lugar, desde unha posición, desde un privilexio ou non, desde unha experiencia, de unhas circunstancias materiais, non? E entón... Eh, eso, penso que é importante na, na miña obra eso. Bueno, se hai unha persoa que mesture arte e filosofía e coa rúa e que as utilice como ferramentas políticas ao servizo de quem padece as injustizas do sistema e os utilice ben é castelao. e castelao e para min Eu na comida decía que, que eu non leo, porque non leo, de verdade, teño os so, ollos so ocupados sempre, se si, si, o traballo fora menos precario, seguramente podería compatibilizar con ler, pero casi te, sempre teño a vista ocupada. Entón, escoito moito, pero sempre en Galicia se que mo leo. O sea, leo, mo releo, me ir su rayo, e fago, e desfago con el, e doulle mil voltas. E, si, e para min, tanto o pensamento como a forma de abordar a arte de Castelao e de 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 saber como naturalizalo todo. E e unha honestidade, pois pues, eh, eh, é algo que me influye. Se si, si hai que ter unha religión e tal, é eh, eu apunto esa. Se si hai que ter unha Biblia tamén, me apunto a esa. as eh, religións son moi útiles, eh? É algo que deixo claro, deberíamos facer algunha guai. Ehm, entón nada, con castelao, a verdade é que o que quería era un pouco traer actualidade o símbolo. Eu non son moi de mi de non son nada mitómana. A min péreseme que se si hai que ter unha relación teria esa, pero non son nada mitómana. Entón non lle teño moito medo a, a andar a dialogar, non, con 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 xente coa que admire ou con con eso, con castelao non podes andar a dialogar normal, pero tes que que dialogar en en pasado. Entón nada, eh, o que quería era a serea de Castelao desmitificala, pero bandua que a outra xerea remitificala. Entón, bueno, son as dúas variantes que teño arredor do, do seu escudo tan mítico, un pouco para facer a esa serea que estaba simplemente suxeitando o escudo de maneira pois pasiva, convertela en, en protagonista activa, para que non estuvera nin morta nin esclava, porque algo que non me mola a min nada tampouco é o de denantes mortas que esclavos, porque se si estamos mortos, pois non, non faz revolución ninguna. Entón, pois, no en contexto das mulleres, a verdade que a min revolveme bastante o estómago de decir denantes mortas que escravas, porque eh, básicamente, se si non queres escravizarte, matante e xa está, o xa, non hai problema, xa faz o favor, xa ainda por riba o pides ti, sabes? Non lleve xo heroísmo ninguna frase. Entón, nada, se mo promete Castelao, pois, elle, lle fixen estas, estas dúas homenaxes en forma de, de láminas tanto para Deiga, o xa, de, tanto para láminas como para os colgantes e as cousiñas que, que fao con Deiga. Non? Para mí, unha relación importante co proxecto e coa cultura galega é ter sempre presente como unha especie de de balanza na que eu pense estáme aportando a min a cultura galega a nivel empresarial ou de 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 proxecto ou se si estou aportando máis eu a cultura galega é como eso e entón é un equilibrio que sempre intento pois non, non instrumentalizar a cultura galega non pois intentar como engadir cousas e, e, e ter un diálogo non? eso é algo que é unha especie como de estrategia que eu fago cando valoro digo eu fago isto ou isto outro ah? e que penso que é un pouco como subirme un carro de tal porque sí ou bueno vedes que enxancho con a Silveira <laughs> pero nada, eso que quería un pouco comentar con, con esto. De todas formas, de todas as ilustracións e estos que non podo extenderme agora, se queredes falamos despois, pero tamén unha redes sociais sempre intento explicar moitísimo as cousas e tal para que poida pois, pues, todo o mundo ter coñecemento de por que fago as cousas que fago. Eh, entón, nada. Bueno. A distopía e a alienación están moi presentes tamén na miña maneira de ver o mundo. Eh, e para unha exposición co alumnado de, do Cabanillas, en, en Cambados, do Instituto, que se chamaba Pintado de Rock, pois fixen este díptico, est, a, a, a da lado non é, eh? son os dous de, de aquí, este como unha empleación para que se vexa mellor o, o inquietante do, do outro. Eh, este díptico chamase Os Cheiracús, non se chamábase o principio, pero despois dixen na o cheiracuse, como lle chamamos na casa, ao final, pois hai que desmitificar un pouco a arte e quitarse de poesías e dicir, pois, se, son, si se lle chamamos sempre cheiracuse, pois ao final é o cuadro que ten o nome que tengo o cuadro. E nada, entón, eso era un pouco eh, trasladar a linguaxe da, do, do rock a, a pintura. Eu buscaba algo que fora como un moito impacto, que, que tuvera ritmo, que tuvera un ritmo e de repente unha punzada como un grito e tal. E, e todo iso, trasladado visualmente, vise como esta línea distópica rara de, de unha situación surrealista que, que che fai darlle voltas a moitísimas cousas. Non? E a, a min, por exemplo, faimo, faimo cando sigo vendo, sigo reflexionando cousas diferentes e, e notei iso, non? Que, que, que como podía ser a, a imaxe, ter ese poder de crear moitas máis eh, pensamento do que ti tes o principio cando o fas, non? Ese catalizador de, ai, pois a mí un dame o que pensar isto, ai, por que mira para ti? E a xente me decía na, na exposición cando entra, por que mira? Que está mirando? Ah, é que te está pedindo axuda, sabes? Como está vendo e, e pide xa axuda. E outros me decían, non, non, é que se acaba de decatar que ti non estás na fila e era como, buah, sabes, e me daba como moito orgusto e que, que, que pasaran todas esas cousas solamente con unha imaxe un pintada en cartón e xa está, non? Entón, pa min, todo ese poder, pois, pues, é como un pouco importante. Eh, eh nada eh esto con, continuou esa fascinación e despois pois sin explorando un pouco en pequeno formato xa para pois ter na rúa e e vindar na rúa e e expoñelos alín en Santiago, pois mesturando a máscara de gas con elementos da cultura galega. E nese sentido servíame perfectamente, falo de 2013, sea, eh? isto é prepandémico total. Eh os xeiracús de antes son de 2013 e isto 2012 por aí pero a, Máscara de gasco a cultura galega dábame unha visión de perigo de perder a identidade non? E, e eso isto bo é que A serie de Castelao levaron a, co, coa máscara de gas tamén a teño e levaron a un montón de xente de Estados Unidos, gustaba lle moitísimo ese debuxo, non entendo por qué, pero eu explicaba lle de que viña e de todo entón, todas estes debuxos abríame unha porta tamén na rúa, non? Con esa xente que vende turista aí a mirar de tal e de repente dixo, ostras, pero aquí hai conflicto, aquí hai tal. Resulta que este el lugar no que vimos de, de visita e a pasear e con un camiño de Santiago e todo isto, ah, de repente hai unha xente aquí que ten uns problemas, un conflicto co Estado, con non sei canto, coa súa cultura, con non? E iso é percibido de xeito super... Con, con moito interese das persoas de fora, o sea, gustalle realmente poder coñecer es esas realidades, o sea, non é algo que eles de nós ten. e e para min isto tamén como moi revelador, non? Cando eu eh plantexaba como enfocar o de Deica, eu non quería que fora un souvenir eu buscaba que, que fora algo que lle, que lle gustara a xente daqui e despois se de fora lle gusta tamén pois está ben pois, non vamos a negar a oportunidade de levar un colgante pero, pero que non estuvera enfocado cara a algo tipo universal non? falábamos hoxe na comida tamén que non existe nada tampouco que sexa como universal e non este enraizado en algún lugar en concreto e entón eh, gustaríame tamén sinalar a importancia do, do contexto. Non? A mí este, este cuadro que se chama da peixa e está como a tamaño natural, eh? o sea, non mide tanto como aí agora, pero mide un metro, casi dous metros por, por algo para arriba. É o cuadro máis grande que teño eh, na casa, teño que ter colgado porque non teño donde cardalo. <laughs> eh, eso é un problema... Outro dos problemas laborais da arte é donde metes as cousas que faz moi, moi importante e a dificultade de acceder a espazos de ter un taller de, de, de poder acceder a lugares nos que ti poidas desenrolar a tua actividade eu teño todo metido, o taller temolo na casa e está todo mesturado coa vida e é moi complicado separar a veces tamén esas dúas cousas e algo da, da profesionalización de, de todo iso que non se ten moitas veces en conta pois nada, que a min fascíname a, a a importancia que ten o, o, o contexto e como muda a nosa mirada cando sacamos de contexto algo, cando algo un, se pon nun contexto da arte, de repente a xente mira esa algo de forma distinta. Isto non fai máis que reproducir un posto de aquí, de Pontevedra, justamente, da praza de, de Pontevedra, e, e nun, nunha pintura ao óleo Eh, moi grande. E un pouco, pois, quixen separar as caixas igual que estaban separadas as... e todo un políptico, non? Como lle chamo. E... E é fascinante como é eso, como... Ai, cando alguén se para nunha exposición a mirar e digo, pero... A Pilleira está igual, ai vas á plaza e non paras a decir, oh, mira, que interesante a composición destas merluzas. <laughs> non, e en realidad a mí sí que me interesaba moitísimo eso, porque que vendo ese posto da, da, da peixeira, decía, pua, que que, que plasticidade, que, que, que formas, que, que, que cromatismos, que cousas teñen eso, non? E entón, a veces é un pouco que si solo temos a mirada aberta, dentro de certos contextos perdémonos moitas cousas fascinantes que temos na vida real e, e a veces pasa non, o sea, non tes unha visión eh, aberta das cousas pero de repente oh, entras nun museo e postes super reflexivo sales do museo e, e, non quedou a reflexión metida aí dentro e non as, non as sacaches para fora entón eso, para min isto ten un poder tamén moi grande Ou, do, ou, ou, sacar de contexto as cousas, e pode ou activar ou desactivar. Moitas veces, a min gustame moito escoitar tamén a Manuel Delgado, e ele fala de como a veces as loitas eh, da activistas cando cando se poñen no contexto da arte desactívanse políticamente se xa como perde o poder se ti queimas un contenedor ah, pero é que estamos facendo unha performance. E diste, claro, de repente desactívalo. Non, e é como, boa, a min chame moitísima atención todo iso tamén. E, e, nada, entón pasa que, que pode ser, non é que se xa bo nin se xa malo, senón que ten moito poder e te pode usar para unha cousa ou para outra. Non? E moitas veces tamén, a veces como se trata na arte, a veces hai como un discurso que se banaliza un pouco e acaba tratas as cousas e si, sí, porque o xénero, o, o político, o tal, o non sei cando, está presente e dices, está presente, pero non sei se ao final ten capacidade ou non, non? ou, ou restamos esa capacidade, porque eu a verdade é que teño unha máxima e eso preocúpame tamén moitas veces con Deica eh? e é como cando as cousas lle gusta moito a xente e ninguén ten problema con que as fagas é que hai algo aí que non estás facendo ben porque se non lle molesta a ninguén é que non molesta E eu, a veces, quero molestar un pouco. Que sí que, a veces, reconcilio un pouco con eso dicindo, é un cabalo de Troia. Eu, en realidad, estou adoctrinando e metendo a, eh, a, a, miña forma de pensar na xente que pensa que só leva un debuxo que lle gustou, pero en realidad leva moito máis e non se decatou, pero subliminalmente, ao final, veo todos os días e acaba quedándolle algo, non? Pero, bueno, esas son como as miñas elucubracións a veces por decir, pois, mira, ao final, pois, si a ninguén se queixa. O mítico é que chega che un troll o día do 8M, cando colgo un, colga, un cartel dos que fago ou así, e, e me pongo a que a loita non sei canto sabe? bueno, cousas deses de, de xente de Twitter e así pero caeme un cada ano así, sabes? e a veces digo joa, eu quería un pouco máis de hater porque non por si non, se todo mundo lle parece ben o que faz aí hai un problema e, despois existe ese distanciamento co arte entón, temos a, a xente ese, temos a xente cercana ou non esa arte. Pois eu teño escoitado demasiadas veces a queixa de que a xente non lle interesa a arte, non? Dicha dende pois dende o mundo da arte tamén, é que a xente puh, non lle interesa a arte, a verdade? que tanto do rato mirando a tele, con internet, con tal, puh, pero non saben valorar. Non non saben valorar a arte eu penso que non, a miña percepción non é isa o sea, a, miña percepción no contacto directo coa xente a través das miñas obras de arte na rúa cando lle apoño diante da cara non é esa percibo que a xente ten moitísimo interese, ten moitísimo interese por como se fan as cousas que hai detrás, pregunta encántalle que lle conte todas estas cousas cando pasan esto mesmo todo que estou falando, conto yo a todo mundo non todo xunto, senón a cuenta gotas, que me pasa polo posto ou que, que ven así a, a ver as feiras en Deica pois a veces votamos falando un montón de tempo pois cousas que van saindo non por aí pero o final é eso e eu percibo que hai xente de todo tipo o sea, non hai o, que se chama a xente e tampouco hai o mismo tipo o sea, hai moitos tipos de artistas Algo mellor a xente non lle interesa arte que faz ti, pero interesa a arte de outros, non? Ou así, o sea, hai como un, unha especie de generalización que, bueno, que a mí me parece un pouco tal. E existe o paternalismo, seguramente que se si tratades temas destes da, do, industrias culturais ou do mundo da cultura e eh, a, a mí encanta unha frase que ten Manuel Delgado que seguramente xa acabou de alguén pero eu escoide a él que di eh, que, é que a cultura a cultura é o que xestionan os sectores culturais non? e ao final pasa un poquinho con isto e ¿no? di O paternalismo, xustamente, o que me pasa a min que tamén escoito, O rollo de educar aos públicos, seguramente que o tedes escoitado moitísimas veces. É que hai que educar aos públicos, non? Cando se fala estas xuntanzas que se fan do mundo do, do da cultura e tal, din, é claro, hai que hai que educar aos públicos, xa me parece en super paternalista facer eso, non? Porque a ver, eu entendo que ti tes códigos diferentes e escolles, é unha decisión dos artistas, escoller uns códigos ou outros. Se ti precisas para transmitir o que precisas transmitir códigos moi complexos, é lóxico que só poidan acceder a, a eso ou que lles interese persoas familiarizadas con eses códigos. E aí poden estar familiarizados cos teus códigos, pero cos códigos de outro artista tamén moi complicado tampouco os conectan. Non? Entón, aí a veces pareceme que hai como rutinas e cousas que se din que, que non acaban dando co, co que, do que distancia a xente coa da arte, non? Desculpade que falo moi rápido, pero que teño tantas cousas que decirvos que non... <laughs> eh, Nada, eh, eso, temos que ter, eu penso que temos que ter tamén un pouco de humildade do punto de vista dos artistas e pensar en que medida fomentamos ou acortamos nos ese distanciamento o mellor se si tes algo moi complexo pasa como unha ciencia que cando algo ten que divulgarse e moitas veces temos que traducir eso moi complexo a palabras que justifiquen que despois un goberno nos dé pasta para, para invertir esa investigación se si o que che ten que dar a pasta non entende para que vai esa investigación non che vai a dar entón tens que facer un relato máis accesible para que chegue eu non digo que teña que ser accesible a arte a todo mundo, eh? o sea, todo o contrario, xa o sea, ten que haber diferentes tipos o que sí que ti tens que ser consciente de que se si precisas chegar a público pois pues tes que ser accesible ¿no? entón, é o contexto que escollemos é moi importante o sea, donde poñemos as nosas creacións se si as poñemos diante da cara da xente é moito máis fácil que se interesen por, por elas ¿no? pero se si as metemos detrás de tropecientos mil muros e en cubos brancos que non se ven nin siquera a ventana do que hai dentro nin podes intuir pois é bastante complicado que alguén queira facer por ir, non? Entón, nada. E para min, a rúa é un recurso moi importante para iso, justamente, non? Para chegar a xente a, a arte. E é un recurso normalmente denostado, que vos comentaba antes, se desaproveitado. Tamén a arte e a filosofía, moitas veces, por percibirse como inaccesibles, tamén están, tamén sufren un rechazo e hai un desaproveitamento da xente. A xente non pensa, ai, si, sí, é que podo, a través da arte eu non son artista, pero a través da arte igual podo resolver isto que me que me dá voltas na cabeza ou, pois mira, a filosofía é verdad que o mellor se busco este autor, pois pues, resolve un problema que teño co meu cuñado porque aprendes a entender mellor como funciona o pensamento da xente e estas cousas así, pero non como é como algo inaccesible e tamén lle gusta non, dende a filosofía, manter esa aura de erudición e de academicismo, Pois, sí, normal que a veces pues pois, se complicado acceder a todo o mundo. Entón, nada, eu penso que desaproveitamos xustamente esas ferramentas, desaproveitámoslas moitísimo, porque me vai pa aquí. Eu penso que desaproveitamos esas ferramentas, Eh, xustamente polos marcos mentais dos que falábamos antes cando establecemos as definicións deses conceptos eh, facemos tanto por exceso de prestixo como por desprestixo unhas veces sacralizándoas e outras como demonizándoas entón acaban quedando filosofía de arte demasiado lonxe da man e a rúa demasiado abaixo que non quero ter nada que ver con eso entón ficamos en ferramentas ao final O sea, hai ferramentas valiosas que temos longe e non permitimos que unhas se nutran das outras tamén, porque as ubicamos longe, non? A arte e a filosofía coa súa trascendencia metido nos templos, custodiando grandes misterios e verdades, a verdade é que como se vai a relacionar e a contaminar coa rúa, que é ese espacio caótico, vulgar, indesexable, cheo de connotacións negativas, totalmente demonizado. E esas connotacións acaban salpicando absolutamente todo o que pasa aí. Menos o terraceo da hostelería, eso é superguai. E... Eh, Entón, nada, eu penso que é necesario eh, equilibrar, xa, que é preciso que pagamos un pouco por cuestionarnos ese aparato conceptual, desacralizar, desidealizar e desromantizar a arte e a filosofía e darle un pouco de trascendencia e relevancia e valor a rúa, porque así non estamos nos no medio, desa naturalidade que pensamos sempre que nos estamos no normal, entón, pois, pues, de repente, están a, a accesibles a man, non? E cando algo é contradictorio, raro e así, pois é máis fácil telo cerca para darlle unha volta, mirar por este lado, por outro, darlle... Non, é máis fácil analizálo se o teso alcance que se o estás mirando de longe porque só lo ves dende unha perspectiva, non? Entón, eso. Eh, para min, a parte, o tema da rúa é que ese darlle a trascendencia, ese valor e relevancia é preciso xusto neste momento pareceme que é moitísimo máis importante que nunca, porque como non espabilemos, vai ser tarde e van a rematar por afastarnos por completo dela para poñela ao servicio do mercado. O sea, pasou coas artes de rúa tamén, o sea, para ser cidade de patrimonio de non sei que, o Concello de Santiago tiña que eh, poñer unha normativa para que non sei canto dos usos deste... De non, todo iso eh e e con moitas cousas vemos como a, a o urbanismo é un urbanismo que vai en contra das das persoas que non que pon como bordillos nos nos nas ventanas para que non se sente nadie aí. Os bancos están colocados un aquí, pero outro alá. Se ti eres máis de cinco persoas non sei como vas a estar falando, se estás mirando solo para adiante, non? Eso da, da, da criminalización da rúa, non? Era como, éramos uns punquis por estar sentados ali todo o día na Casa do Mar e tal. Ah, na Casa do Mar de Cambados había uns soportais. Cando chovía, metíamos dentro do soportal. Cando facía sol, íbamos para a rampa. Puxeron unhas, unhas, unhas destas de, de presianas metálicas, fai pouco. E... É eso, xa... O sea, que nos rouben a rúa e iso. E como non valoremos un recurso que é, para min, suficientemente trascendental, xustamente o, o, que a importancia que tuvo as rúas eh, na Revolución Francesa, o cambio que sufriu a, a arquitectura e o urbanismo por causa de evitar esas eh, revoltas, porque non sei que dixo por aí algunha vez escoitei nunhas destas pero anotei por aí que, que o problema era que as balas non, non facían non, non solventaban as curvas das calles e claro, disti se si, si, todo fan pa iso e pagamos os impostos para que os estados fagan ese tipo de cousas non quitarnos o, o que temos tamén non? entón nada, para min todo iso eh, é como unha eh dinámica de desposuimento e apropiación que se dá absolutamente en toda a historia, non? A historia do capitalismo en realidade é a historia de ese desposuimento da xente, da terra, dos saberes, de, da da súa autonomía do seu corpo, de todo para unha apropiación por parte do sistema desas ferramentas, saberes e de todo, para o seu propio beneficio. Já para é como non sei por qué, pero o atopo en todo o que o que vexo, non? E eu que son moito de buscar parecidos eh, eses patróns, e me encantan os patróns e os, de, os deseños de papéis setenteros e cousas destas así, eh, vexo ese patrón en absolutamente un montón de cousas, dende a xentrificación e a turistificación ou a, a, a estrategia do feísmo no rural galego, ou mesmo unha cousa que hai últimamente que me volve bastante así a cabeza dando voltas que é a artesanía contemporánea xa vos conto agora un pouco máis deso pero o que me refiro é que o mercado sí que sabe facer uso desas ferramentas o mercado unha vez que nos alonxa a nos das ferramentas pode as utilizar perfectamente para manipularnos a través dela porque a imaxe ten un poder de manipulación xa, o sea, influe fisiolóxicamente no noso organismo as cores, a música, os sons, os ritmos, a composición, eh, porque a, a maneira de percibir, non todo, eso ten unha influencia na nosa pois, pues, psicología e maneira de, de, de vivir. Entón, eses, eses paralelismos danse eh, con, con certos pasos. Non hai primeiro como un desprestixio, despois unha negación da utilidade, eh, un desarticulamento tamén a veces das cousas que, que dan utilidade a iso eh, un afastamento e unha manipulación apropianse das ferramentas e recursos e saberes valeiranos de contido e despois poden facer con elas o que precisen o seu beneficio e intereses Alguns dos beneficios, entre outros, é a de que nos autoexplotemos solos e sen mancharse as mans de sangue. E entón, pois, é unha máquina perfecta. E o ese paralelismo, a verdade é que os anotei así un pouco pensando, pero seguro que hai a teoría de todo isto eh, está nalgún algún lado, que eu non sei, seguramente vos sabedes cales son as definicións dos pasos eses en concreto, pero eu vexo ese patrón en moitas cousas. Por exemplo, xa estou casi acabando, eh? así que agora voto reta final para que podamos falar eh, entre todos. Eu este patrón vexo en Galicia a escala país directamente, ou seja, en todo. Existe un, Eu creo que me pasei, aquí estaba. Existe un desprestixio, primeiro, o mítico San Benito de pobre, inculta, atrasada, Galicia profunda, todas esas cousas, non? O agora fatal da cabeza, non? Este re, psicópatas que que matan a, aos señores aí nas películas, todo eso, non? O sea, todo iso é un desprestixio, é un paso previo para baixar a autoestima a xente e, e que se sinta como peor, non? hai un, un deterioro e unha inutilización dos recursos, servicios públicos des desmantelados, infraestructuras que desaparecen, obstáculos para a vida. Ten, por exemplo, non, non podes vivir nunha vila normal como se vivía fai non sei cantos anos, porque non tes, non hai traballo para todo o mundo, non tes maneira, porque se foi desmantelando non tes servicios, non hai, non hai unha rede que conecte de verdad ven o territorio para que non importe exactamente en donde vivas que tipo de estar contacto con outra xente non? entón, dase eso eh, obstáculos para a vida hai unha expulsión tanto por obriga moitas veces non tes outra que marchar pero outras veces é por manipulación. Eu son dunha xeración, por exemplo, na que se nos vendeu que, no, que o éxito o profesional tens que estudiar non sei canto, ir de Erasmus a non sei donde, emigrar aos Estados Unidos para facer tal, e, diste, e ao final iso crea un desarraigo, un deixar atrás a identidade, todo o que queres, e ao final crea a soidade e alienación e eso convírtese en man de obra barata e vulnerable para que te exploten xustamente lonxe da túa rede de coidados que te poden protexer desa situación, non? Entón queda a Terra Baleira totalmente dispoñible para o que se queira e o concepto de rural baleirado de contido o o o concepto de Galicia tamén baleirado totalmente de contido e unha reapropiación a convertindo nun produto máis para ser explotado polo capital, se xa en forma de eólicos, de minería, de non sei canto, de tal, de turistificación, eh de eh, rural contemporáneo de California, non eh, hai un pouco tamén entrado galiguaxe en ese que falaba. Entón eh pasa iso. Para min relatos como do feísmo, aquí de, dous debuxos, de, bueno, antes non vos contei, porque vou tan rápido e a ilustración non... Este é unha ilustración que fixen eh, para unha portada de unha revista que se chama Garimos de Badalona, dunha asociación de eh, folclórica da de Badalona, galega, eh, e tiña que ir sobre o camiño de Santiago. E entón, o que quería un pouco plasmar era a cantidad de frechas amarelas que nos traen os turistas para aquí, non? Pero a invisibilidade de, dese outro camiño de Santiago que é o de expulsión, non? Da, da xuventude que, por culpa xustamente de, en gran parte dese de camiño de Santiago, pois, pues, tiña que verse expulsada e a verdade é que a, a rapaza quería transmitir como que ela non quería ter que marcharse, non? E, eh, e eh, nada, eso. E parecíame que enxemplificaba exactamente o que quería contar co, con eso da desposesión. E, entón, relatos como do do feismo. A min, que me coñeza a través de Deico tal, sabe, da teima que teño e, e do amor polos somieres e, e por todo que poida ser denostado pola voz de Galicia, a min pareceme ben. E, é como que a veces eu non son nada dogmática, pero penso o que digan o fai o contrario, sabes? E entón, polo de agora, vai me servindo. Eh, e entón, teño estas dúas ilustracións e algunha outra máis, que van arredor de todo isto. No, a mín mí gusta me dignificar isto, eu non vexo nada negativo, pois, nin no feísmo, nin... nin nin en utilizar certo tipo de infraestructuras, non? O sea, eu penso que, máis ben, eh, é reflexo dunha sociedade complexa e unhas circunstancias relativas á pobreza e a tamén a eso todo de antes, primeiro te desprestixan, primeiro te fan eh, sentirte, pasa moitas veces, non unha muller maltratada nin sequera se coida, non non quere vestirse ben, dálle igual, está perdida o seu corpo, dálle igual seguir, eu a veces ubico moitas veces esas institucións de maltrato ao territorio a veces con iso, non? E entón, que, que vas a exigir? O sea, e entón, parece totalmente fatal que se obvie que detrás de, das, das, das cousas do, das construccións galegas hai xente. E ti non podes facer uns blogs nin nada aí criticando a casa de ninguén, porque como criticar o corpo ou como vai vestido. Non? Entón, paso moi rápido por aquí, porque teño que estar... Esta... Vamos ben, de tempo temos que vamos no. a ah, no. Nada, simplemente eh o tema da artesanía contemporánea vai un pouco por aí tamén, vai xustamente de desprestixiar a artesanía contemporánea eh de negar a súa utilidade, de facer un afastamento entre o o artesán e o produto do do seu traballo, convertindo así simplemente en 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 man de obra e unha apropiación de ferramentas e saberes que en realidade eh pois quedan ao servicio do da da industria, valeirando de contido a palabra, non? Podemos eh mencionar despois se si vos interesa no no coloquio, xa vos conto, pero quería tamén que poiderades vos eh participar, eh pero nada, hai un montón de información alrededor dis e a min eh, penso que é un tema importante eh valoralo porque está pasando en directo e o mellor non é con mala intención eu non digo que non haya mala intención con eso pero sí que creo que é algo complicado para, para o empoderamento da, da artesanía xustamente vai sendo en justificar que un pouco eh, tratar que os artesans abran ou ou se abran a, a colaborar cos deseñadores e coa industria, pois para mellorar esa súa posición, non? E ao final o que acaba quedando un pouco eso, non? Que te acaban afastando a ti o, o, o capital acaba sendo o que manexa os a produción e os artesáns quedan pois eh, a merced do que tal. Como pasou co tema Zara eh, ou con outros moitos que podemos ver ao longo da, da produción industrial, non? E o, a, a, a historia do capitalismo vai justamente en eh, que se ese des eh posubimento e reapropiación de todo iso. Eh, entón, nada, eh, para rematar simplemente, eh pensar un pouco que a estrategia que podemos levar dende dende as marchas con con todo este panorama é un pouco a ver, que non digo isto porque é o que me parece a mí, pero pode haber moitísimas estrategias, é abandonar eses marcos de pensamento alleos que son interesados en realidade, deslegitimar os esquemas de valor, os prexuicios e esas fronteiras, e unir forzas para recuperar ferramentas, disolver as, as, as barreiras que separan cada unha das disciplinas e usalas todas, eh, para a resistencia e para construir arquitecturas de pensamento propios dende as marxes, dende a arte e a filosofía de rúa útiles aos nosos intereses. E non é... A veces digo, e podese facer eso realmente? E eu penso, non é que se poida, senón é que se fixo toda a vida e que se fai. O que pasa é que moitas veces está invisibilizado. Esa resistencia e ese pensar diferente está invisibilizado, porque é normal, está fora do foco o que sí que eu quero salientar tamén é o poder transformador desa de visibilidade, pois pode ser tamén unha ferramenta de transformación social. E xa está. Desculpa, é que non quixen poñer o, o, Eh, temos agora un tempo para o debate. Si alguén quere intervir, levantades a mão. Aí. Bueno, non era boa, eh? eu enredaríame en todas as silveiras túas e máis, encantoume. Eh, xa tes unha, unha fan máis. <ríe> <ríe> en todas, en todas pero eh, eh, quería remarcar duha, unha, unha cousa que, que topei moi interesante que tamén, así que a tocaches así de lado pero gustame moito non todo que é a marca do contexto non? do que estás escoitando do que está pasando no momento e que quede reflexado tamén son improntas invisibles non que, que está ben que estén aí e eh, eu topo que em, eh, que está ben investigar de como esas, eh, eso se ve do outro modo, non? Como que está invisibilizado, pero que está aí. Mm. Entón, busca, gustame que o digas e que de algún modo fagas notar non estas cousas, porque penso que é un punto importante, non? E despois era, bueno, unha, unha pregunta un pouco, un pouco tonta, non? Pero estou buscando os eucaliptos. <laughs> faltaron me solo os eucaliptos na presentación. levo, levo anos querendo facer o 1 de abril unha publicación que se xa que saco unha colección nova de eucaliptos. <laughs> imagina, imagina. E, eh, pero por lo 1 de abril. Pero bueno, resístome, pero a veces é un pouco como o tema do feísmo, non? É o, é o que hai, o final aquí. Non é o que hai de, de decir éche o que hai, sino que, que en realidad eso hai no. Non, sabes, non é como decir acho que hai como a que non pode haber outra cousa, non, non, podería, pero que é parte da identidade ao final, sabes? Esas as cousas raras de desfacer e, e facer, non? O eucalipto pobre non ten a culpa de que, o saquen do seu país eh de orixe e o plantemos aquí de forma masiva para explotalos como se explota a xente no, no terceiro mundo tamén, non? que non é un pouco mesmo, o Calito non tenga culpa, pobre, e é verdad que o mellor en algún momento da vida pois tamén desmitifica un pouco todo iso e damos unha oportunidade ao pobre Calito sí, sí, era por mirar que está longe, está a tua longe. mirada, non? <laughs> no, está sempre... Sí, sí, está que... presente, está como presente. Como identidade galega está aí, non? Tamén... Sí, si sí, sí que está, por suposto. Cando falas de invisibilización, eh, normalmente os procesos quedan invisibilizados. Pero quero deixarvos un pouco do proceso de facer todo isto e para que entendades un pouco. Eh, este é unha parte eh, do proceso, xa, non é un anaco nada máis, pero pero a veces queda un pouco invisibilizado, non? E eu a verdade é que pa min é un exercicio inmenso e esforzo inmenso, non, pois ese ese freo, non, e que a veces un pouco non se visibiliza esa necesidade de dispoñer de tempo dispoñer de persoas que que se ocupen dos cuidados, dispoñer de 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 tempo tamén previo para unha formación, de estar escoitando, de, de de tal de facer do que fai falta para que algo se se realice. Non, entón, por iso para que se realizara isto e que e que non me fora aínda máis do tempo que tal, esa é a, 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 o resultado da fragmentación toda isa, de estar escoitando cousas e de todo iso, intentei ver que maneira podía eu de, de, de ordenalo, de facelo, e, e iso é unha pequena parte xa vos digo, eh? pero bueno, como falabas de invisibilización, tamén quixen introducilo. Bueno, pois, moitas gracias. A verdade que disfrutei como, a, como que son, como un neno. <laughs> eh, importame, bueno, sobre todo interesa mo que dixache de deses dous mundos separados, non? A rúa e a academia. O mundo co linguaxe mistérico e lonxano, das propostas estéticas que están na academia e da linguaxe filosófica, non? En contraposición a a sensibilidade estética e a filosofía, por non dicilo, popular que está no corpo das xentes, non? A min isto particularmente como metade escritor, metade sociólogo, metade xornalista freelance, non sei o que sexa, vale, plantéxame moitos problemas porque por un lado, eu necesito nutrirme desa, desa linguaxe, entre aspas, críptica da academia, porque obrígame a esforzarme a procurar a miña propia linguaxe. E, por outro lado, pues, tamén necesito os estímulos da vida cotean. Entón, o que quero preguntar é se, si, ademais, na imaginación gráfica galega, por chamalo de algún xeito, non? no imaginario colectivo, se ti consideras posible en todos os saberes, en todas as artes esa confluencia entre mm, o popular sen dedir en populismo no sentido negativo da palabra que ten outro positivo e o culto que non o cultismo entón, eso que facemos nos os extraterrestres estes, os galegos porque, bueno vou non dicir coa así en pequeno talento, talento, hai Entendo que o que querías ver era como se dá na, nas outras disciplinas esa posibilidade de achegamento, non? Si, sí, creer creo que totalmente, o sea, que, que sempre todo pode ser diferente, xa o sea, vos dicen que para mí é como unha máxima que me ajarro como, como agua de maio. Eh, e eu penso que si, sí, simplemente hai que aplicar xustamente iso, o sea, derrubar estereotipos, revisarse, mirar que cousas o que diste, non? Pois a mí unha linguaxe críptica, eu non sei canto, fai pouquiño e recordo porque xustamente eh, fai pouco que o escoitei, non? Pero a, a, pode ser Heidegger ou así que, que como reivindica un pouco que hai que saber afrontarse o aburrido. Pode ser, eh? non sei. O sea, algo me quedou por aí como de que alguén e reivindicaba un pouco de que hai que obligarse a, a que nos importe o aburrido tamén, non? E eu, xa vos digo, eu son unha pesada. O sea, normalmente, cando falo coa xente de tal, estamos de festa, o que vos decía, de botellón, de tal, non sei que, o mellor a xente está bebendo, non sei que, e eu, ah, porque hai unha cousa que tal, do século XIX, que non sei sabes? E porque me gustan todas esas cousas, pero pero tamén me, me divirto con iso, Se xa, o que pasa é que a veces temos eses estereotipos tan, tan, tan marcados que, que é imposible derrubalos E hai ese, bar, ese de muros, o que falaba, estamos falando de, entre filosofía, arte e rúa, pero o murazo que hai entre arte, filosofía e ciencia, o sea, ese xa é o, o muro o, o de, de, Estados Unidos. E que é unha cousa... In, I, im, imposible casi de reconciliar I, e ese agora temos como unha religión da, da ciencia eu entendo que é importante igual que absolutamente todas para min a filosofía cando falaba con este amigo meu que lle decía non hai un esquema para pensar e tal home, se si iso fuera unha ciencia a filosofía pero non, non, a, non é non, pero sí que é verdade e eu teño unha visión científica tanto da filosofía como da, da arte e unha visión un pouco tamén que hai certa mitificación dentro da, da, da ciencia. A ciencia non é tampouco eh, aséptica. Non. Hai, hai intereses, hai eh, un montón de cousas por detrás e de tal, e por moito que me digan a mí... Moi, ah, dunha volta, teño un amigo rañeiro que tamén é psicólogo, ademais, e decía que el flipaba cando, por exemplo, dentro do, do mundo do mar, chegaba a xente coa bata blanca. Cando chegaba o da bata blanca a decirlle ao mariñeiro que agora, en vez de pescar así, tedes que pescar desta outra forma, tal. E os outros, ah, vale, vale, ti sabes moito máis que eu de pescar, que ves aquí coa bata blanca e o bolígrafo. E entón, todas esas rituales, é como unha toga. É como un... Non, é unha... Unha, unha... un, hai uns un ritos e unhas cousas que É o meu problema ou virtude é é é atoparlle parecido a todo. O xa vexo unha cara e estou dicindo, "A ah, quen se me parece isto, Que se me parece a alguén?" Pois o mesmo cos conceptos, coas eh dinámicas e con todo iso. Vexo como paralelismos en todo. Seguro que é algunha merda de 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 cousa cerebral así, que o mellor é un problema, sabes, mental, pero eu xa colle partido. Pero sí que é eh, eh, é posible e desexable. O sea, deberíamos empezar por aí. Sí. Alguén máis quer intervir? Bueno, está igual, case máis unha curiosidade miña, pero eh, preguntábame si, eh, con todo isto que falabas da, eh de esa clarización, creo que se creo que decías eh te de basaxes en no el concepto este de Walter Benjamin da aura eh de que bueno, en no ese libro eh la época, o sea, la obra de arte en la época de la reproductividad técnica eh que fala eh acerca de como capitalismo eh, se aproveita eh da aura eh religiosa eh, as obras de arte para despois vender o que queren e despois arrebatan esa aura pois precisamente de cousas máis ligadas á rúa pois non sei se algo dese de podería ter afecto do teu proceso porque foi a verdadeiramente no primeiro filósofo que pensei cando vin eh, a túa charla Estou segurísima, vamos o sea, xa eu a veces sabes o que pasa que non teño un contacto directo Co, coa obra, xa vos dicen que o único contato directo que teño con un e xa contactando a Doro e a Castelao pero en realidade, penso que se si tuvera tempo de ler todo eso, encantaría me enganchar dun libro para outro e tal. E claro, non me chega, chega me por xente que divulga esas cousas, eh, podcast que falan de filosofía, conferencias de tal persoa que escribe un libro entón fai unha presentación e no libro fala de outros autores e entón eu collo e anoto un día que alguén dixo isto e outro e si sí que coñezo eh, a existencia de, de ese, dese de texto da arte na, na era da reproductibilidade e E, non, non me acheguei a máis, pero xustamente o que me gusta de hoxe aquí é que me digades, ah, isto que dixetes, pois pues mira, ven aquí e tal. E, a verdade é que é genial, porque sí que é verdad. Eh, hai hai un, un programa que eu escoito moitísimo e que dende ese principio de escribir luditas aí na, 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 na madeira de pintar e de todo iso, xustamente por, por escoitar a Carlos Taibo nun dos, deses programas, coñecín La linterna de Diógenes, que é un programa eh, dun chaval vasco, Arcaiz, que ten un programa sobre antropoloxía, eh, filosofía, política, e eh, historia do anarquismo, é, eh, chama a historia contracorriente, non? E entón, eses programas, eu non sei se o coñecedes, pero se non o coñecedes o xa noite, iría, buscaría en internet e poríame un, e se lle dades a la linterna de diógenes artesanía ou traballo e todo isto de artesanía contemporánea, eu En realidade, cando veían Eses eh eses esas conferencias que hai nas que tratan de instaurar este relato da artesanía contemporánea, tamén se si buscades, xa que non me dá tempo hoxe, o mellor a tratalo ben, pero buscades en internet co eh unhas conferencias e algo eh, moitísimo material que hai sobre artesanía sobre todo en YouTube, conferencias e e foros que hai nas que falan diso xustamente a artesanía contemporánea, eu se si chegara a ese material Por si sí só a min parecería moi moi ben a mí, a a unión entre eh artesanía, tecnoloxía e deseño, pois pues a, a min páreseme como foi por exemplo a Bauhaus, como foi por exemplo o efecto que falábamos de Sargadelos na comida tamén, todo iso pareceme genial o que sí, que o ter eu a experiencia de ter escoitado todos esos procesos de desa, de desposuimento e reapropiación e coñecer como se foi formando o capitalismo a base de de eh, quitarlle o a súa potestade sobre os seus recursos aos aos artesáns e, e reapropiarse deles para acabar coa artesanía a, a costa de, de un, dun deseño industrial eh, o sea, dunha produción industrial, todo iso chirriábame de repente cando estaba escoitando, non? Porque veía exactamente unha tras outra todas as estrategias esas que creo que, le, que lle chaman Ber, ah, Berlag System ou algo así. Nun, nun momento escoitei unha estrategia alemana eu teño aquí como los mercaderes comienzan a intervenir en la producción e el producto e o produtor perde a autonomía. Se ve obligado a vender su forza de trabajo e non la mercancía directamente. Eso foi unha estrategia, do de, de, de cando foi a revolución industrial do dos mercaderes en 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 Alemania cos artesáns. Entón eso vence ciclo tras ciclo sucedendo con isto. Que pasa neste momento que aquí o que xa buscan non é solo a, a apropiación dos dos saberes e as ferramentas, senón o valeirado de contido da palabra. Eso ata agora non se estaba dando. Non, era como separamos a artesanía porque tal ou é o a industria. Ben, pero agora como hai ese auge do gusto pola artesanía, polo feito a man, despois de ese desprestixio dos modelos de produción da da industria que se pasou de frenada entón a xente xa se deu conta e agora pois a xente pois ten unha visión non hai como un valor simbólico da, da, da palabra artesanía que xustamente o que dix que, que se aura, non que se queren apropiar e hai unha frase do que a mí me parece como un, o gurú deste de, de relato da artesanía contemporánea que, que, que di porque total que es la artesanía lo hecho a mano es la calidad es el discurso y digo bueno, é que talmente eso e vale ir de contigo a palabra e então podo chamallar artesanía xa a que eu queira e xa está. Que era o problema que tiña de séculos atrás. Entón, bueno, creo que esa aura que diste, pois pues, si sí, sí que é sí que acertado porque seguraiísimamente que vende. Iria, aproveito que teño o obxeto da palabra aquí. Son eu, ah, o que vale. estaba repartindo o micrófono. Mira, eu como mestre de galego interesame moitísimo todo o que teña que ver con, con Castelao, lógicamente, non? E o que non tamén. Pero eh, a respecto disto que comentabas ti, claro, Castelao non son unha das cousas que sempre explicamos nas nosas aulas e eh, a mestría que tivo unir o debuxo e o texto. Entón, non sei se o pensaches, é, é algo que estás facendo aí, de alguna maneira, retocando un, un texto de Castelao, introducindo o texto co debuxo, non sei se eh, tes pensado profundizar máis niso para que se podan entender mellor as túas imaxes, porque me pareceu que en algún momento do teu relatorio como que nos intentabas di dicir que que hai veces que hai xente que non entende as ah, no. as mensaxes visuais non te... que ti transmites. Non, non. Entón o mellor non sei se acompañando de texto mm. ou se o pensaxes algunha vez de de acomodar un texto creado tamén por ti, os teus debuxos, os teus deseños, se, se digamos, teríamos xa unha obra como máis perfecta ou, ou non? Eh, non teño en absoluto ese problema, eh, me refiro. Non teño, nin, eu, eu non son a que teño ese problema de que non... Eu penso que sí, que a xente entende, cando ve as cousas, entendeas. Pode haber diferentes planos de que se perciba, non? Unhas cousas e outras. Eu non teño esa necesidade de eso. eu falaba un pouco de a veces dende o punto de vista da da arte de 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 certas persoas coas que falas de de da arte que que mellor tiñan ese problema, non? De que de que hai que educar o público porque non non era un problema, o sea, aí estaba falando como de, de, fora de ese planeixamento. Eu non o teño, de, de feito eu pretendo xustamente que a través da, da, da imaxe vaya todo, non? Intentar resprimir a cabeza para que ti estás vendo isto e non preciso de darche ningún apoio, non? Outras veces si sí, aquí xustamente isto porque, por exemplo, puxe de exemplo porque aquí é un cartel que fixen durante a pandemia que, que como era todos bulos, os tal, Em, todo ese rollo da, da, do problema que había cando nos din non é, é para protexernos ou tal, pero a vez te estou eh, alienando das persoas que queres ou de, un montón non de cousas estas que era distopía total. Pois eu saquei como un cartel e aparte fora como previo a selección, un pouco tamén para ver se si facíamos milagres, pero non, non é nada. Eh, que era como un rollo científico aí, non? E pon mexo e chuvia e era como non esqueces esa diferencia, non? E era un pouco como, ah, para que a xente pense no rollo de mexan por nós e decimos que chove, non? E esas cousas así. E eu non lle teño que explicar eso a xente, me refiro, quen ve eso e ve mexo e chuvia, pois pues, pillará algo, quen pilla o rollo de donde ven, que hai algo detrás, que tes que o mellor coñecer ese refrán, non? Ese dito para poder pillar o tal, pero un pouco como humor, cando a veces alguén te... Con... O humor sí que é algo que a mí me gustaría un pouco explorar, eh? porque eu son moi literal. O sea, a, a, a mí son moi literal, non son moito de, de metáforas, sí, para o pensamento, pero na imaxe, non. Na imaxe son como literal, como realista, sempre... sempre... o que ves é o que está. Outra cousa é que haya moitas lecturas detrás, pero si sí, é ese, ese problema, non o teño. E o mítico de poñar o final... Dame un pouco eso a veces, non? Que cando tes xustamente Castelao precisaba facer un pouco iso, porque xustamente eh estaba queréndose dirixir a un público que lle chegara a absolutamente todo o mundo. Non. E e eu digo, pois, pues, ese esforzo en en escribir a frase, eu como non teño tanta habilidad a nivel humorística, non a poño para, para non ser como redundante ou así, porque eu para expresarme ben preciso non me chega a Twitter, que sempre teño un problema. <laughs> Cando teño... Eu o que escribo moito é eh, nos, nos, nos pés de, de tal. Eu invito vos a que vallades as miñas redes sociais que aí eu falo moito das cousas e nos, nos pés de das imaxes e tal, pois fago un poquinho esa... E como teño en realidade ese contacto coa xente e ben explícolle, aí cando hai algo máis ou de tal, pois a xente me digo, oh, pois eu non entendía isto, pero mira, ahora que me disti, tamén vexo isto outro que dís sabes? E, e creo que que aí está sol solventado. O sea, eu non, non teño esa, ese problema, eh? o sea, non percibo de que non lle chegue a xente porque non entende. De feito, penso que son como moi obvia. A veces non que quero transmitir, non lle dou moitas voltas. Ah, eh, falabas de estrategia no... no eh, de, de estrategia do feísmo no rural. Eh, que tipo de estrategia? Perdón, perdón. Falabas de estrategia eh, do feísmo no rural. Eh, Falabas referencia a unha estrategia do feísmo. Hmm. Eh, que tipo de estrategia Por parte de quen, se podes ampliar. Eh, bueno, eh, vou poñer aquí para ilustrar. eh, dase unha creación dun, dun relato en contra do feísmo eh, a través da prensa, eh, a través de, do, dos medios de comunicación, hai algúns blogs así especializados en redes e tal que van como compartindo sempre pois, as chapuzas galegas que lle chaman e todo iso. Non? E, e para min é, eh, é un relato que está interes, que é interesado, é estratégico. O sea, é, igual que é eso de tildar a Galicia como atrasada, cutre, pois un pouco afondando niso, atrasada, inculta, é, eh, dal, é un pouco a estrategia moderna dese de relato, como non o podes facer o mellor dicindolle a cara, aí é que antes se facía no século XIX, non, e, e o principios do XX na xeración nós e todo eso era un toma e daca con España, porque dicindo que os galegos son non sei cantos está, agora eso non se ve ben, xa. O sea, eso hai que cambiar un pouco de estrategia e que ser un pouco máis sutil, non? E entón, pois, hai outras maneiras de facer bullying, en realidade para min é un modo de facer bullying non eso de que alguén, por exemplo nunha conta de, de, de Facebook ou do que sexa comparta a casa dunha persona en concreto dicindo é que isto é o que temos aquí neste país porque tal, porque non tal e diante que había un Mercedes aparcado tal, como dicindo, sabes, como que se si tens un Mercedes tiñas que ter isto bonito non, é un discurso que en realidade ven dunha posición urbanita que non ve o rural, a realidade do rural, ve ao rural como algo para ir a pasear os domingos ou ir á casa de non sei quen ou ou unha visión a nivel de que, home, que o mellor non van a vir, non? E a estrategia é de que hai de verdade, unha había unha noticia na voz que era como eliminar a diversidade cromática do como as aí a lei do a lei do fe... bueno, lei en contra do feísmo tal, e o titular era como eliminar as diversidades cromáticas no rural. Digo eu mesma, que racista. Son a todo iso, non como desde cando hai que eliminar a diversidade cromática no rural, non, e esas cousas. E despois, o sea, eso existe unha normativización, que esa normativiza, primeiro créanche un problema. Si non sei que hora, eh. Tres, dez minutos. Vale. Porque isto parece moi importante. Eu o que falaba das leis de Chomsky de antes. Eh, preparando isto dunha volta de tal, estaba pois pues, dándolle unha volta a esas leis de Chomsky que ten da manipulación mediática. E eu disse, pero isto é o mesmo que, están, que fan sempre co feísmo. E, e sempre reflexiono sobre o feísmo, pero nunca as relacionara con iso. E entón fala non, das dez estrategias de manipulación e todo iso, que a mí parece me fatal, porque ao final é un manual que lle faz e en vez de xente, acceder a xente para, para, que, para que man de, de, como vacuna, e ao revés, non, vai ao poder e de, mira que fácil temos xa, xa temos aquí a estrategia para para manipular. E entón hai como unha distracción, desviar a atención dos problemas realmente importantes, non? E entón, bah, pois se si é bonito, feo, somiero o ladrillo vista en vez de os problemas de de sociais, económicos e culturais que hai detrás de todo iso. Que é eh, crear un problema para dar unha solución, xustamente aí está. Creamos primeiro un problema co feísmo, con tal, todo iso así, para despois facer a lei contra o feísmo. Facer eh, ah, un anuncio dunha campaña na radio que escoitei que era da xunta, eh? Estás farto de que os turistas saquen máis fotos da casa do veciño que da túa? Pois eh, solicitas axudas a rehabilitación para o rural e non sei cando tal. E eu, a que clase de persona apela ese anuncio. Non, e é, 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 está feito con premeditación, ou seja, é, estrate, é unha estrategia, en realidade. despois, a, a, gradualidade, esas contas, justamente, que cada día van e poñen unha foto nova, tal, bombardeando todo o rato, ai, mira, esta chapuza, ou esto, o da, da, apartado da voz, chapuzas galegas, non sei canto, e, todo o rato, Cada tanto unha nova e va bombardeando en unha gradualidade dese. Eh, tratar o público como nenos pequenos. Ese anuncio, justamente, era un pouco tratar aos, ao público como nenos pequenos. Apelar ao emocional, é un pouco eso, que é só de uns cudre, que non sabemos coidar, o que é noso, mira que é o rural, e que bonito é, e mira que... Non... É eh, xustamente facerte ver que ti non podes ser quen de, de de cuidar o teu e é necesario que veña alguén de arriba ou de fora para decirte como cuidar do teu porque ti mira que Cristo estás facendo con él. Despois, manternos na ignorancia e na mediocridade. Ese relato de decir o feísmo que cutro, e tal, non sei cando, sin facer ese tipo de reflexións, sin abordar ese tema dende un punto de vista o que falaba él, complexo, complexizando o problema, problematizando, falando de todas as vías posibles e por haber, e as consecuencias, as causas, as posibles solucións, eso é basicamente manternos na ignorancia e na mediocridade. Despois, eh, come, eh, fomentar unha complacencia con esa metra, mediocridade o sea, todos moi ben aplaudindo coas orellas de, ah, oh, sí, que, que, que chapuza esta casa e non sei quen, este piorno con isto, vou compartir, pasa tamén isto. E despois, é máis importante de todo, reforzar a autocolpabilidade. Dar por, se dá por desgracia, en vez de rebalarse contra o sistema, o individuo se desvalida e xenera un estado depresivo quedando desactivado. Sen acción non hai revolución. E é como... É justamente iso. O sea, necesitan desactivarte, sexa por bullying, por maltrato, lo que sexa, para que ti permitas que outros xestionen os teus propios recursos. A mí non me gusta delegar nunca nada, entón non me gusta delegar eso tampouco. Bueno, se non hai nada máis, damos por pechado esta sesión.